O noso sistema educativo está nunha situación límite despois de 16 anos de recortes e privatizacións do Partido Popular. Un profesorado que está saturado ou queimado, unha maior complexidade nas aulas con necesidades de atención psicolóxica e de saúde mental. Tamén vemos como hai unha deriva reaccionaria que intenta facer un control pedagóxico do profesorado e tamén que establece a censura para as actividades complementarias que teñen que difundir valores democráticos e a defensa de dereitos humanos. Por iso imos defender nas próximas semanas toda unha serie de iniciativas en defensa do ensino público con medidas que van desde a reducción das ratios, o apoio ao alumnado con necesidades educativas especiais e a gratuidade dos libros de texto. Creemos que é necesario incrementar o número de profesores e profesoras nos centros educativos. Propoñemos que se recuperen os dereitos laborais do profesorado e por universalizar servizos como o comedor escolar ou as aulas matinais en todos os centros nos que teña demanda. O BNG, desde logo, vai defender con toda claridade que a escola pública do noso país ten que ser un espazo de liberdade, de convivencia, de diversidade e de espírito crítico e pluralista.